A reivindicación non é nova, pero segundo denuncian cada vez é máis preocupante. O Sanidade Pública convocou hoxe unha concentración ás portas do Hospital do Salnés para denunciar que na zona hai 10.000 persoas en lista da garda. Unhas listas da garda que o único que fan é deteriorar a sanidade pública e potenciar e facilitar que vaya incrementando a sanidade privada. Unhas listas da garda que son a consecuencia da falta de recursos dende o Sergas, que o único que fan é derivar servicios públicos e dotación presupuestaria pública, estánlle dando todo ese presupuesto á privada. Pídenlle á Xunta que reforce o sistema público. A solución para as listas da garda non pasa por desviar cartos e recursos á sanidade privada, senón que cos propios servicios que temos na pública, que son moi bons, dotalos de persoal suficiente e dotar máis recursos. Explican que no Salnés hai distintas especialidades onde a lista da garda é especialmente alarmante, como uroloxía, xinecoloxía ou traumatoloxía. Na concentración, ademais de persoal sanitario, tamén participaron representantes sindicais e do BNG. No bloque acusan o PP de desmantelar a sanidade pública para favorecer a empresas amigas. O Partido Popular ten unha folla de ruta clarísima, non? Que é ir desmantelando a sanidade pública para que engordar a privada. E para iso son imprescindibles as listas de espera. Se non hai lista de espera, pois as persoas non necesitan ir á sanidade privada. E en esa dirección o Partido Popular ano e ano aumenta os cartos que deriva directamente a concertos que a sanidade privada. Vimos como nesta área sanitaria acaban de asinar un que lle chama un contrato marco, que son 11 millóns de euros para que Quirón atenda a lista de espera que non cubra a sanidade pública. Aproveitando a concentración, hoxe tamén levaron ata o hospital a reivindicación de que a ambulancia medicalizada que ten aquí a súa base non marche para Sanxenxo durante os meses de verán. Levar este coche para Sanxenxo é unha discriminación para esta outra zona do Salnés brutal, que nos, insisto, queremos recalcar que o que fai falta non é cambiar, o que fai falta é dotar de recursos, pois onde hai máis afluencia, que é na zona de Sanxenxo Grove, pois que doten de outra ambulancia de soporte vital avanzado, que creemos que sí, que ten que estar aí. E aseguran que a campaña de recollida de sinaturas que teñen en marcha dende hai un par de semanas está a ter unha grande acollida entre a veciñanza. Hoxe, aproveitando esta concentración, despregaron a súa mesa diante do hospital, insistindo en que esta non é unha reivindicación pros traballadores, senón que vai en beneficio de toda a cidadanía.